Ola, quero vos falar de Entrecontar, un libro que publicou a Través Editora. E para iso teño comigo tres landras que caeron en outono, que parecen tres naturezas mortas, mas que, de facto, son a promesa dun novo renacer. Son a promesa de tres carballos que darán nunha carballeira, que darán en moitas carballeiras. Esa é a mensaxe de Entrecontar. Cando comecei a escrever esta serie de relatos, realmente estaba a explorar personaxes, fundamentalmente individualidades que se destacaban entre o colectivo. Viñan de moi diversas fontes, viñan do noso sagrado común, viñan de outros autores e autoras, viñan da vida mesma, viñan do que pode ser. E todas esas personaxes, todas as súas historias foron transformándose en xanelas abertas para un lado, para outro lado, que unha voz central ia desvelando, que unha historia transversal ia posibilitando. Agora esas historias están nas vosas mans. Son historias de valentías, historias de quen supera as fronteiras e abre os brazos para falar liberdades e abre o espírito para falar do propio ser. Há historias tenras e historias tal vez divertidas e historias aparentemente máis profundas e outras aparentemente máis superficiais. Historias que transcenden o tempo e que transcenden a vida e a morte. Agradezo a todas esas historias que foron chegando o facto de me teren permitir medrar as súas polas, medrar como carballos, porque esa era a maneira de entregar esas landras e de constituir ese futuro. Curiosamente, Entrecontar ia sair á rúa antes da pandemia do Covid-19 e esa pandemia paralizou o proceso e agora pues, está xa materializado, non? Despois de pasar tamén unha cuarentena. Mas curiosamente fala destes tempos antes destes tempos. E ese diálogo con o tempo, con as circunstancias, con a raíz do orballo, coa humidade